A Deputación de Pontevedra prepara un plan para reactivar o turismo nas Rías Baixas. O ente provincial quere trasladar aos visitantes garantías sanitarias. O obxectivo é converter a provincia nun destino seguro. Que tal? Boas noites. De seguido ampliamos esta información, pero antes actualizamos os datos do COVID-19. Segue baixando pouco a pouco o número de casos activos por coronavirus na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Nesta xornada contabilízanse 107 casos, un menos ca onte. O número de persoas hospitalizadas mantense en dúas, unha no Montecelo e outra no Quirón Salud. Polo tanto, o Hospital do Salnés queda de novo sen ningún doente ingresado e o Montecelo volve contar cunha persoa hospitalizada con esta doenza. Dende o inicio da pandemia, na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés superaron a enfermidade 725 persoas. Son 10 casos máis ca onte. No caso da área sanitaria de Santiago, a que pertence o Hospital do Barbanza, contabilízanse hoxe 413 casos activos. Son 11 menos ca onte. A Garda Civil, en colaboración cos policías locais dos distintos concellos da contorna, realizará durante esta fin de semana un operativo especial de control ante as boas previsións meteorolóxicas. Para evitar os desplazamentos non permitidos ou a aglomeración en certas zonas, reforzarán a vixianza tanto en estradas como en praias e áreas de lecer. Compre lembrar que, aínda que nesta primeira fase está permitida a mobilidade dentro da propia provincia, os desplazamentos deben estar xustificados. Pode visitarse a familiares ou achegarse ata unha segunda residencia, pero non cambiar de concello sen motivo, e moito menos de provincia, posto que nesta fase 1 non están autorizadas as viaxes interprovinciais. Para detectar posibles infraccións, a Garda Civil está a desenvolver controis viarios nos límites das distintas provincias. O Concello do Grove detecta unha importante afluencia de desplazamentos ás segundas vivendas na vila. O alcalde asegura que a maioría dos visitantes proveñen de diferentes puntos da provincia de Pontevedra, co cal non incumpren a normativa da fase 1, pero advirte que moitos veciños están a denunciar desplazamentos de persoas de fora da provincia e incluso doutras comunidades autónomas. Ante o risco de posibles aglomeracións nesta fin de semana de bo tempo, o alcalde advirte que as praias só están abertas para pasear. Calquera outra actividade como bañarse ou tomar o sol non están permitidas. O rexedor asegura que tomarán medidas en caso de que non se cumpran as normativas sanitarias. Como adiantábamos no inicio das novas, a Deputación de Pontevedra presenta un plan para a reactivación do turismo nas Rías Baixas. O proxecto céntrase en trasladar ao visitante garantías sanitarias e confianza. A presidenta da Deputación entende que a provincia ten que estar preparada para converterse nun destino seguro na nova normalidade. A Deputación de Pontevedra quere que a provincia estea preparada para converterse nun destino seguro. Hoxe presentouse o avance do Plan de Reactivación de Turismo Rías Baixas. Garantía sanitaria, flexibilización e confianza son os elementos clave para que o turista elixa este destino. Cumprindo con eses requisitos de garantía sanitaria, flexibilidade e confianza, o que vai permitir que os turistas se decanten por un lugar determinado, por un establecemento, por varios establecementos e por recursos que garantan seguridade e confianza. A presidenta entende que a provincia non pode perder o tren turístico da nova normalidade, tendo en conta que os expertos vaticinan que Galicia será unha das comunidades máis atractivas para que os españois fagan turismo. Para iso, di Carmela Silva, compre poñer en valor experiencias locais e sostibles. Temos que ter a capacidade de ofertar actividades ligadas a esas experiencias sociais, locais e sostibles, que é o que demanda a xente. Os turistas que buscarán? Pois buscarán actividades onde non hayan aglomeracións. Eso vai a ser valor engadido. Polo tanto, sexamos inteligentes, que ninguén crea que por ofertar moito espacio imos estar mellor posicionados. Non, non. Os turistas van a valorar que non haxa aglomeracións. Sexamos inteligentes, propoñamos este tipo de accións. Silva explica que este plan naceu dun proceso participativo entre o sector público e o privado. Foi realizado mediante unha metodoloxía participativa. En primeiro lugar, analizáronse todos os informes publicados polas principais entidades e consultorías de referencia no sector do turismo, os que publicou a Organización Mundial do Turismo, Exceltur, o Clúster de Turismo de Galicia, Secretaría de Estado de Turismo de España, exactamente igual
que os informes elaborados pola Xunta de Galicia. Ademais do avance deste plan de reactivación da economía, esta mañá a Deputación tamén presentou a súa segunda campaña de promoción do comercio local. Mantén o lema da primeira, Pontevedra provincia na túa cesta, pero engade o eslogan Elixe comercio local, adaptándose a todas as comarcas da provincia. A Deputación de Pontevedra, por certo, reuniu hoxe o seu comité de seguimento fronte ao COVID-19 que acordou crear unha comisión técnica de apoio ao local. Vais encargar de asesorar os concellos na aplicación de medidas. Tamén elaborará un documento técnico que sirva de guía. Tamén se creará un espazo web no que subir todas as consultas feitas polos concellos coas correspondentes respostas, para que de xeito global poidan ser usadas por outros municipios. Para que vostedes entendan a importancia desta comisión técnica, sobre que vai asesorar? Pois sobre como se poden facer as modificacións orzamentarias que van a ter que facer todos os concellos, cales son as materias de competencia municipal que a lei permita que ti lle fagas frente, tamén cales son as das outras administracións para que poidamos pedirlles que asuman esas competencias con recursos, cuestións que teñen que ver con liñas de subvencións, con actuacións en cementerios, limpieza viaria, limpieza en edificios públicos. A fin das obras das casas modernistas da illa terá que agardar un pouco máis. O estado de alarma obrigou a prorrogar a fin da reforma ata o 29 de maio. Trátase da terceira prórroga no proxecto de rehabilitación das vivendas. Segundo explicou o alcalde insular, o retraso débese á paralización total da actividade durante 15 días por mor da crise sanitaria. O asunto abordouse onte a noite no pleno municipal da illa. A sesión foi presencial, converténdose na primeira en toda a Arousa dende que se decretou o estado de alarma. Iso sí, o Salón de Plenos presentou un aspecto diferente ao habitual. Só o alcalde e os secretarios voceiros sentaron á mesa. O resto de concelleiros fixérono nas butacas do público, mantendo entre eles as distancias de seguridade. Aínda que a illa xa celebrou un pleno presencial, a maior parte dos departamentos municipais seguen traballando de xeito telemático. En moitos concellos da nosa contorna. Nalgúns casos, están a reabrir algunhas áreas para atención presencial. En Ribeira, Boiro ou Rianxo xa se pode acudir ao rexistro xeral extremando as medidas de precaución. Coa entrada na fase 1, os concellos do Barbanza van reabrindo progresivamente os distintos departamentos municipais. Na maioría xa funcionan presencialmente o rexistro xeral e as oficinas de atención cidadá, mentres que outros servizos continúan a prestarse de xeito telemático. Estamos un pouco seguindo estrictamente os protocolos que se asinaron, pois que se siguen na Xunta ou que se siguen nas recomendacións da propia Federación de Municipios, a FEGAMP, buscando pois, progresivamente ir reabrindo os espazos ao público, á cidadanía, non? Tomando medidas, evidentemente, como é a cita previa, como é buscar continuar con este traballo telemático na medida do posible, pero tamén progresivamente están comenzando a reabrir os espazos municipais, a incorporarse ao persoal municipal, porque evidentemente pois, tamén a atención ao público é importante ás veces tela in situ ou contar co traballador ou traballadora perto de nós para realizar as tarefas. Trátase dunha etapa de transición na que a volta progresiva á actividade irá acompañada da adopción de medidas para garantir a total seguridade tanto de traballadores como de usuarios. Esta semana, pois un pouco tomámola como unha etapa de transición, xa coa idea de, xa digo, progresivamente ir de man do comité de empresa, ir tendo un protocolo de incorporación da maior parte dos traballadores, con precaucións de distancias, con precaucións de ir adquirindo os equipos necesarios para a desinfección e protección, seguir coa liña de potenciar o que pode ser o teletraballo ou a cobertura telemática de determinados procedementos administrativos, pero tamén entendemos que compre ir falando pois, de reincorporarnos á vida normal, seguindo de alguma maneira as propias fases comuns que ten neste momento marcado o Estado para o resto da cidadanía. A comarca do Barbanza reforzou o servizo de axuda no fogar con máis de 20.000 novas horas de asistencia dende que se decretou o estado de alarma. O obxectivo da Xunta é garantir a máxima calidade da asistencia e incorporar a novos usuarios que precisen atención nas actuais circunstancias.
O delegado territorial da Xunta na provincia da Coruña, Ovidio Rodeiro, trasladou o seu agradecemento ao persoal do Servizo de Axuda no Fogar, que está a desenvolver unha extraordinaria labor durante esta crise. O responsable provincial mantivo un encontro por videoconferencia con traballadores do servizo de distintos concellos, entre eles Ribeira. Compre destacar que dende o inicio da crise a Xunta reforzou este servizo incrementando o número de horas asignadas a cada concello. Concretamente, o Barbanza experimentou un aumento de 20.110 novas horas de cuidado a domicilio, o que permitiu incorporar a novos usuarios que precisan asistencia a raíz da situación de confinamento. Neste momento, os concellos da Bisbarra dispoñen dun total de 385.124 horas, o que supón un investimento próximo aos 3,7 millóns de euros. Como criterio de reparto, a Xunta prioriza os casos máis urxentes detectados polo programa de asignación de recursos, así como as persoas usuarias dos centros de día que non dispoñen deste servizo dende que se decretou o estado de alarma, posto que permanecen pechados. Este servizo enmárcase no Plan Social de Contingencia, do que tamén forman parte medidas como o teléfono social para acompañamento e atención psicolóxica, o seguimento telefónico aos usuarios dos centros ocupacionais ou o reparto de comida a domicilio. Non só prestan atención aos maiores, senón tamén que se inclúen neste plan axudas económicas para os nenos beneficiarios de bolsas de comedor escolar. O sector da hostalería vai se adaptando á nova realidade, co reforzo da seguridade nos seus locais. En Pontevedra esta mañá presentaron a primeira mampara separadora patrocinada pola plataforma Pontelovers, que impulsa a Concellería de Promoción Económica. Está fabricada por Cristalería Pontevedresa e foi instalada no Cafetín. Bares e restaurantes prepáranse para a nova normalidade na que deberá primar a distancia social. O sector da hostalaría teñe que facer fronte a un gran desafío coa incorporación de elementos de seguridade para previr contaxios. Esta mañá en Pontevedra presentaron a primeira mampara de protección co logotipo de Pontelovers, a plataforma que busca reactivar a economía da cidade. Está instalada no Cafetín. Pelear un pouco por adaptarnos al cliente y darle la seguridad, porque bueno, sí que es cierto que necesitamos que vuelva, que consuma, que lo que decimos en nuestro caso, que consuma el comercio local, que apueste por Pontevedra, por nuestra ciudad, por recuperar la normalidad de la mejor manera posible y bueno, pues nosotros intentaremos responder con la máxima profesionalidad y respeto. As mamparas de Pontelovers son un proxecto piloto composto por 4 unidades. Están fabricadas por Pontevedresa Group. O proxecto abre a posibilidade de adaptación nun futuro a cartas de menús e a diversos tipos de aplicacións digitais nos ámbitos da hostalaría e o comercio local. Con este anagrama de Pontelovers es una tirada piloto, ¿no? De las cuales tenemos fabricadas 4 con este tipo de logo, ¿no? Que tenemos distribuidas en diferentes lugares y bueno, sí, para muchos tipos de clientes estamos pues customizando sus logotipos, su identidad corporativa. Pola súa banda, o concelleiro Iván Puente salienta a necesidade de adaptar o sector ás novas necesidades, lembrando que o da hostalaría foi un dos máis castigados dende o inicio da pandemia. Ninguén se lle esquece que un dos sectores que peor o está pasando e que peor o pasou nesta situación que nos tocou vivir é a hostelería, porque é dos sectores que tivo que botar o peche nun primeiro momento, o primeiro prácticamente, e dos que, bueno, pois, froito dos hábitos que temos os clientes nos locais de hostelería, dos que están recuperando a normalidade, pois máis paseniñamente tamén, non? E os que máis lles está costando. Por eso creo que é importante que esa colaboración, ese punto de encontro que ao final o que ten que brindar o Concello de Pontevedra a través de plataformas como Pontelovers, pois poda fructificar en ideas tan fantásticas como esta. O concelleiro fixo un chamamento para que os pontevedreses lembren que o sector da hostalaría precisa nestes momentos da súa axuda, consumo e asistencia. Pois continuamos en Pontevedra falando da hostalería. O PP mantivo esta tarde unha xuntanza con representantes da Asociación de Hostaleiros e Empresarios da cidade. O líder dos populares comprometeuse a darlle voz ás súas demandas ante o Concello, nun momento que cualificou de moi crítico. Rafa Domínguez acusou o goberno local de darlle esas costas ao comercio local. Asegurou que a demanda que defenden na asociación é lóxica, permitindo a excepción das taxas e impostos durante todo o período no que a súa actividade se vexa interrompida. Domínguez comprometeuse a defender esta postura o vindeiro luns no pleno municipal. O mercado de Vilanova volve a abrir tras máis de 2 meses parado. O Concello toma medidas para velar pola seguridade e evitar os contaxios. Os comerciantes contentos coa volta ao traballo. Despois de 2 meses parado, o mercado ambulante de Vilanova volveu a instalarse na vila. O fixo dunha maneira diferente, axustándose ás medidas sanitarias e velando pola seguridade. Os comerciantes móstranse satisfeitos coa reapertura.
bastante ya deseando poder trabajar, poder arrancar y eso. Está un poquinho floxe, pero bueno, ben pensei que fora un poquinho peor. Vámoslo levando ben. Todos temos ganas, todos temos que salir. Todos temos que salir, que isto está fatal, pero bueno, pouco a pouco. Para a volta ao traballo, o Concello tomou diferentes medidas como a obrigatoriedade das máscaras e o distanciamento entre postos. O obxectivo é velar pola seguridade e reactivar a economía. Y los vecinos, ya lo veis pasar, también ha aceptado todo el mundo venir con mascarilla, con lo cual yo creo que podemos abrir en unas condiciones de seguridad que nos están dando en otros sitios y que creo que es lo idóneo. O que queremos é pouco a pouco, pois xa dentro do que é o tema sanitario, pois poñer económicamente pois o Concello pouco a pouco a andar xa económicamente, os comercios, os puestos. Os comerciantes valoraron de forma moi positiva estas medidas. Sí, bueno, aquí as medidas ben, están aquí os municipales constantemente, incluso dicindo a algunha xente que non pode acercarse tanto. Ten que ser porque ou así ou nada, ou na casa. Aunque sea pouco a pouco, mira, se faz 10 son 10, se non faz, pois polo menos intentalo. A casa non ven nada. Me parece estupendo. Vamos a ver, tiene que tomarse esto en todas partes, o sea, me parece muy bien. El hecho de que los vendedores estén con guantes, con mascarilla, sabes, con gel, eso es muy importante. O cumprimento das medidas está sendo supervisado pola Policía Local e Protección Civil. As súas tarefas non son só as de controlar o bo funcionamento do mercado, senón tamén axudar os veciños. Os comerciantes piden á xente que estas medidas se cumpran en todas as comarcas e así non ter que dar un paso atrás. No con miedo, pero sí con respeto, ¿vale? Por el hecho de que ya no haya confinamiento y esté en la desescalada, no quiere decir que el peligro haya pasado. Situación contraria de Vilanova están vivindo en Cambados, onde a reapertura do mercado debaterase en pleno cunha moción presentada por Cambados Pode. Dende a formación defenden que os postos se manteñan na localización actual por ser máis segura. Tamén pedirán ao bipartito que non tome ningunha decisión sen consultar cos vendedores e cos veciños. A suspensión do mercado ambulante de Cambados finalmente resolverase no pleno municipal. A formación Cambados Pode presentou hoxe unha moción para debater a apertura dos postos ambulantes. Dende a formación defenden que hai que reactivar a economía local e que o punto máis seguro para facelo é o actual paseo marítimo. Porque entendemos que esa é a ubicación máis segura dende o punto de vista das normas sanitarias. Trasladar, como pretende o Goberno Municipal, ese mercado á Rúa Nova significaría aumentar o risco de contagio, posto que sería tremendamente dificultoso manter o distanciamento social nunha rúa de que por sí é moi comercial, é moi transitada e onde temos colectivos de risco de máis de 65 anos. Polo tanto, a situación, a ubicación máis segura, sen ningún tipo de dúbidas, é a actual. Nesa moción tamén pedirán ao bipartito que non se aborde o traslado do mercado ambulante sen consensualo antes con todas as partes implicadas. O que pedimos é que cando remate a crise económica e social derivada do coronavirus, aí se podrá abordar este proxecto, pero por suposto consensuando previamente con veciños e tamén cos propios vendedores ambulantes. O concelleiro de Economía aclarou que a suspensión se debe á negativa dos vendedores a trasladarse á Rúa Nova, a localización máis segura segundo os estudos que fixo o Concello. Dende Cambados Pode desconfían destes informes e consideran que Somos Cambados e está aproveitando a ocasión para cumprir coa súa promesa electoral de trasladar o mercado. Polo tanto, é simplemente unha excusa barata pois para tratar de xustificar ese cambio, un cambio, por certo, autoritario e sin consulta previa a ningunha das partes implicadas. O concelleiro de Economía tamén explicou que a opción dos vendedores de valar o recinto cos seus vehículos non sería posible por non respetar as medidas de seguridade. Unha opción que si ben viable dende Cambados Pode. É tremendamente sencillo, é dicir, non é nada dificultoso. Se fai habitualmente cando hai calquera proba deportiva, cando hai calquera evento festivo, pois o Concello ten que vallar moitísimas veces pois calles, zonas para celebrar esos eventos e é algo que o Concello está moi acostumado a facer. A moción será levada a debate nun pleno que polo de agora se descoñece cando se celebrará. Cambados Pode tamén criticou o Goberno por non celebrar plenos e pola súa falta de diálogo coa oposición. Ponse fin a un histórico litixio. A xuntanza di que a lanzada pertence ao Grove. Logo de anos de loita xudicial, o contencioso administrativo falla a favor do Concello Meco, desestimando os recursos presentados polo Concello de Sanxenxo e os comuneiros de Noalla.
A xustiza teno claro, a lanzada non pertence a Sanxenxo. O xulgado do contencioso número 3 de Pontevedra vende fallar a favor do Concello do Grove neste histórico litixio. O Tribunal desestima os recursos do Concello de Sanxenxo e dos comuneiros de Noalla que recorreran no 2018 a resolución que determinaba que os terreos en litixio non eran da súa propiedade. Agora, a xustiza entende que os comuneiros de Noalla estiveron facendo uso de parte do monte que reclamaban. Apunta que eses terreos son de dominio público marítimo terrestre e que non se empregaban para os usos tradicionais que contempla a lei. O Concello do Grove agarda que con esta resolución se resolva de xeito definitivo a pelexa pola titularidade da lanzada. O goberno local meco lamenta a perda de recursos e o alto custo que implicou o proceso judicial iniciado no ano 1984. Pero o Concello o importante é que o asunto morra aquí, centrándose din a partir de agora no importante, a conservación do espazo. A Xunta de Galicia reactiva a contratación das obras de mellora dos accesos aos complexos da área hospitalietaria da Coruña. Un total de 10 empresas presentaron as súas ofertas á execución destes traballos, que previsiblemente darán comezo este verán. O estado de alarma paralizou o procedemento de contratación das obras de mellora dos accesos aos hospitais da provincia da Coruña, entre os que se atopa o Centro Comarcal do Barbanza. A declaración agora de carácter esencial destas actuacións por parte do Consello da Xunta permite retomar o proceso o que concorren 10 empresas. As obras suporán un reforzo da seguridade viaria e da accesibilidade na contorna dun total de 10 hospitais de toda a provincia, co fin de favorecer a mobilidade tanto dos pacientes como do persoal sanitario. No caso concreto do Hospital do Barbanza, os traballos consistirán na renovación do firme tanto na vía de acceso como nas beirarrúas e áreas de aparcamento. Melloras que se acometerán tamén noutros centros hospitalarios da área sanitaria, como o Clínico de Santiago, o Hospital Provincial de Conxo ou o Gil Casares. Todos os proxectos foron planificados en colaboración con responsables dos Sergas, analizando as principais necesidades e as fases de execución para non interferir na actividade hospitalaria. A futura sede do Club de Remo de Cabo de Cruz contará cun foxo de adestramento que permitirá optimizar o rendemento dos deportistas. O Executivo aprobou a modificación do proxecto para incluir neste novo deseño, seguindo as recomendacións do Centro de Tecnificación de Zaragoza. As obras do Club de Remo de Cabo de Cruz avanzan a bo ritmo, superados xa os atrancos cos que se atopou o goberno boirense á hora de executar este proxecto herdado do anterior executivo. Solventadas xa as problemáticas que surden na cimentación, que é onde aparecen os problemas máis acuciantes que hai que solventar. Bueno, pois agora vamos a comenzar co corpo da obra, co corpo da edificación, entonces aí entendemos que o proxecto levarase a cabo tal como está marcado e que non aparecerán máis eivas para poder sacalo adiante, non? O que me trasladan dende a empresa é que se estima pois 2-3 meses para que tanto o corpo da edificación como o teitume da obra este xa colocado. Eso permitirá durante o período de verán ter realizada esa fase da obra e poder, durante o inverno, xa rematar a parte interna e poder traballar nos oficios que fan falta levar a cabo na parte de dentro, sin que as inclemencias meteorolóxicas nos retrasen xa para chegar a unha ejecución final das obras, non? Durante o transcurso das obras, o Concello está a manter un diálogo constante tanto coa empresa construtora como co Club de Remo para que o resultado final sexa o máis vantaxoso para a práctica deportiva. Nunha recente reunión coas súas partes implicadas, acordouse a modificación do foxo de Remo, tomando como exemplo as instalacións dos clubs de traíñas vascos e mesmo outros da comarca que presentan un deseño máis ergonómico. Últimamente vense de modificar a estructura que estaba proxectada nun principio para o foso de entrenamento e nace do acordo ao que se chega tanto cas peticións que surden desde o Club de Remo e cos aportes técnicos que fan dende a empresa constructora e dende o Concello, non? Incluso para mellorar aínda máis, pois son coñecedor de que se ten visitado algunha instalación destas características xa para coñecer cales son os pormenores que lle está a producir ás persoas que están utilizando este tipo de infraestructuras a súa utilización e poder correxilas antes de sacar adiante o proxecto constructivo. Nesa mesma liña seguirán a traballar ata a execución definitiva deste gran proxecto que supón un investimento de máis de 1 millón de euros.
Adxudicadas provisionalmente as obras para reformar o interior e o illamento térmico da Casa da Xuventude de Ribeira. A empresa Marqués de Maracán será finalmente a responsable de executar os traballos que solucionen o deterioro que sufre esta infraestructura dende a súa posta en marcha. Procederase á impermeabilización das terrazas e das fachadas para acabar coas filtracións. Sustituiránse as fiestras por outras de aluminio e cambiaránse as portas afectadas pola humidade. Tamén se renovarán as instalacións de electricidade e fontanería que o precisen. A obra, que se executará nun prazo de 8 meses, suporá un investimento de 250.000 euros. A Asociación de Amigos do Camiño Portugués mira ao futuro con optimismo. Dende a agrupación consideran que a liberdade e a natureza que ofrece o camiño son dous factores claves para volver á normalidade. Son conscientes que o camiño dependerá dos esforzos de españois e portugueses. Os amantes do Camiño de Santiago agardaban con gran ilusión a celebración do vindeiro Xacobeo 2021, un ano santo que agora vese doutra maneira. Dende a Asociación Amigos do Camiño Portugués consideran que aínda é cedo para facer unha predición, pero miran ao futuro con optimismo, xa que consideran que os valores que aporta o camiño son os necesarios na volta á normalidade. Es fundamentalmente libertad, y es lo contrario de la situación que ahora estamos soportando. Por eso, cuando volvamos a la normalidad, uno de los lugares donde podremos sentirnos mejor y más libres es sin duda en el camino. El camino de Santiago es espiritualidad, es naturaleza, es paisaje, es deporte, entre otras cosas. Y además podemos hacerlo sin grandes recursos económicos. Necesitamos muy poco para hacer el camino. Solo, eso sí, poder caminar, que ya vemos que aunque parece fácil, a veces no lo es tanto. O ano pasado rexistráronse 350.000 compostelás, 90.000 procedentes do Camiño Portugués. A previsión para este ano era superar as 100.000, unha cifra que xa non se alcanzará. A nota positiva é que a masificación non será un inconveniente na volta á normalidade. Por outro lado, si pensamos que hace tan solo 2 meses teníamos dos problemas o dos preocupaciones principales, la pérdida de valores del Camino de Santiago y la masificación, estas ambas se han solucionado con esta pandemia. Con moitas fronteiras pechadas, a recuperación do camiño dependerá das administracións galega e española, pero tamén do apoio de Portugal. Es necesario que desde Galicia, desde España, y en lo que atañe al camino portugués desde Portugal, que es por otro lado uno de los países que menos está sufriendo la pandemia, y tomando las medidas sanitarias e higiénicas pertinentes, que sin duda se dictarán desde la Xunta de Galicia, hagamos un esfuerzo para demostrarle al mundo que el Camino de Santiago sigue siendo un camino seguro. Dende a asociación agardan que os visitantes volvan ao camiño ao final deste ano e durante o 2021. Tamén están pendentes da posible prórroga que o Papa outorgue ao ano Xacobeo, co obxectivo de que se garantice a celebración do Ano Santo con todas as garantías de seguridade. A Illa das Esculturas de Pontevedra queda este ano sen o surfing de Lérez, polo coronavirus. A organización traballa nun proxecto alternativo no centro da cidade para axudar a dinamizar a economía local. O que se mantén é a vertente solidaria do vento. Mañán van facer unha recollida de alimentos ás portas da Sala Carma. Queren chegar ás 10 toneladas. O coronavirus deixa a Illa das Esculturas de Pontevedra sen o surfing de Lérez. O festival estaba previsto para mediados de xuño, pero a crise sanitaria levou a organización a suspendelo. Con todo, traballan nunha edición alternativa antes de que remate o ano. Mudaría a súa localización polo centro da cidade para apoiar o tecido económico. Eu máis o meu equipo decidimos aprazar o surfing, evidentemente polo problema do Covid-19. A nosa idea xunto ao Concello de Pontevedra é poder realizalo durante os vindeiros meses, entre setembro e decembro, máis ou menos, traelo para aquí, para Pontevedra, que o comercio, que a hostelería, que a cidade poida ter algo de importancia dentro desta edición, unha edición un pouco estrana. Voltaremos a Illa das Esculturas, o temos moi claro. O coronavirus iso si non puido coa vertente solidaria do surfing. A recollida de alimentos mantense en marcha, máis necesaria se cadra ca nunca. A iniciativa terá lugar mañá mesmo ás portas da Sala Carma entre as 11 da mañá e as 8 do serán. É algo que levamos facendo dende a terceira edición, dende que nos fomos para a Illa das Esculturas. Este ano, pois, xunto a xente que nos comenta de que hai moita xente que non ten nada que comer nin nada, pois imos a intentar conseguir o que poidamos. Dende a organización do festival consideran que no actual contexto a súa axuda pode resultar máis útil que nunca nun momento no que os comedores sociais sofren un incremento de usuarios, así que para chegar o máis lonxe posible marcan un obxectivo, conseguir recoller 10 toneladas de alimentos.
A nosa idea é chegar ás 10 toneladas, teremos varias furgonetas ali fora do Carma, dende as 11 da mañá ata as 8 da tarde. Esperemos iso, que todos nos podades apoiar e cun euro faremos feliz a moita xente. Todo o recadado entregarase despois ao Banco de Alimentos. Ademais, todo aquel que colabore con esta recollida solidaria recibirá un vale por unha cervexa ou un refresco na Sala Carma, El Pequeño, Groove House ou a Taberna do Salnés. Tamén Cambados queda polo de agora sen o seu concerto de Nicky Jam. O Concello confirmou que pospón a súa actuación para a Festa do Albariño do ano 2021. A súa actuación estaba programada para o 31 de xullo deste ano, pero a evolución da pandemia obrigou a suspendelo. A actuación, segundo avanzan, trasladarase ao 30 de xullo do ano que ven, dentro do programa das Festas do Albariño. Todas as entradas xa adquiridas serán validadas para a nova data. Tamén será posible solicitar o reembolso das entradas. Nun comunicado asegúrase que Nicky Jam ten moitas ganas de actuar nestas terras e que ademais agradece a boa acollida que tivo o anuncio da súa actuación. De feito, só quedan 1000 entradas para completar o aforo. Pois en Cambados continuamos. O Goberno local decidiu celebrar a festividade do Día das Letras Galegas o vindeiro domingo, o propio 17 de maio. Vaino facer coa tradicional ofrenda floral no monumento a Ramón Cabaniñas e cunha lectura de poemas do escritor homenaxeado este ano, Ricardo Carballo Calero. Os actos das letras na vila tivo que adaptarse pola crise do coronavirus. Algúns dos actos programados tiveron que cancelarse, obrigando a deseñar unha nova programación. Entre as iniciativas suspendidas, unha conferencia en Expo Salnés e un concerto no Auditorio da Xuventude. No seu lugar, a Concellería de Cultura convocou un concurso de poemas curtos, de 16 a 32 versos. O prazo para a súa presentación xa está aberto e remata o mesmo domingo 17 de maio. Os poemas teñen que ser enviados. Continuamos cas letras galegas porque moitos concellos apostan este ano por celebralas a través das redes sociais. É o caso de Pollo. O perfil en Facebook Pollo Cultura está a ofrecer enlaces para tomar parte en actividades, material e información sobre Ricardo Carballo Calero, o persoeiro homenaxeado nesta edición. Os usuarios terán a posibilidade de acceder a varios enlaces, documentos e actividades virtuais impulsadas pola Real Academia da Lingua Galega. Para os máis pequenos tamén se reserva unha sección con xogos e iniciativas interactivas a través do portal primaveradasletras.gal. O domingo 17 de maio haberá audios, imaxes e perfil biográficos que axudarán a entender un pouco mellor a dimensión da figura de Carballo Calero. A Concellería de Cultura convida aos veciños a consultar todo este material, lembrando que Carballo Calero é unha figura fundamental para o noso idioma e o noso país. E o Concello de Lusame conmemora o Día das Letras Galegas coa publicación dunha serie de videopoemas. Os versos de Carballo Calero cobran vida na voz da soprano Esperanza Mara a través das creacións de Manarte Xestión Cultural. Dixámoslle cunha mostra que xa se pode visitar na web municipal. Calquer lugar é bon para morrer. Non se distingue o home da muller. A morte é neutra, das Tod en alemán. Xénero e sexo non sempre van da man, pois unha cousa é a anatomía e outra a gramática, falaz dicotomía. Non vexo a morte feminista ser. Calquer lugar é bon para morrer. Donas o tempo pasado ou do actual. A morte a todas trátavos igual que os cabaleiros. Violenta a historia o di. Moitas mulleres morreron así. En Rouen foi Xana d'Arco queimada. Antoinette en París guillotinada. En Chapaquidí Jo foi perecer. Calquer lugar é bon para morrer. E iso unha flor para o lume e o mar, a praza, o paso ou calquer lugar onde a muller teña o seu pasamento. Érgase a rosa sobre o movimento. Nesta materia non é discriminada. Inés ferida, Mariana agarrotada, Marillo sulagada, Xena arder. Calquer lugar é bon para morrer. Con isto pechamos as novas do día deste venres 15 de maio. Poden seguir a información a través da nosa páxina web e das nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Que pasen unha boa fin de semana. Boas noites.